Moi boa noite a todas e todos. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno correspondente ao martes 17 de decembro de 2024. Señor secretario, sen a palabra. Boa noite a todos e a todas. O primeiro punto de aprobación se procede do borrador da acta da sesión anterior. Punto seguinte. Dar conta dos decretos de alcaldía e asuntos varios. Punto seguinte. Dar conta do Pleno da Conta Xeral de 2023. Punto seguinte. Aprobación definitiva da terceira modificación da relación de postos de traballo do Concello de Betanzos. Delegado de Persoal, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, tal e como mencionei o pasado 27 de agosto, nos pasados meses este equipo de goberno iniciou unha rolda de contactos con todos os axentes sociais que representan aos traballadores e traballadoras do Concello, así como con traballadores a nivel particular para coñecer de primeira man as necesidades e así elaborar unha proposta común que atendese os intereses de todas as partes que conforman a Mesa Xeral de Negociación. Neste sentido, como xa mencionei, foron moitos meses de traballo, meses de análisis e de continuos debates con dous obxectivos comuns. Un primeiro obxectivo que é o de mellorar as relacións laborais existentes no noso Concello, dando unha prioridade máxima a aqueles postos de traballo peor remunerados, asimilar a realidade das funcións dunha gran cantidade de traballadores e traballadoras, e un segundo obxectivo e prioritario para este equipo de goberno, que era o de alcanzar o consenso unánime de toda a Mesa Xeral de Negociación. Meses de traballo que consideramos que valeron a pena. Valeran a pena porque estes dos obxectivos cumpriuse unha mellora considerable en numerosos postos de traballo, con especial fincapé en aqueles postos con tantos anos de traballo, no que os seus salarios víronse mermados ou non actualizados pola realidade laboral que tiñan previamente a estabilización do pasado ano. Como tamén mencionei no pasado mes de agosto, estas melloras supoñerán sustanciais cambios na organización e funcionamento deste Concello, onde estas melloras dos postos xa existentes tamén supoñen cambios e creación de novos postos de traballo. Cambio como a dignificación de diferentes postos como dos conserxes municipais, as traballadoras do servizo de axuda no fogar, etc. Tamén hai modificación de funcións nos postos de profesores e profesoras do Conservatorio Municipal, onde xa dixen que se recolle a creación da prometida Escola Municipal de Música e amplíase a xornada completa ao posto de dirección. E outros cambios importantes coa creación dun posto para unha persoa responsable de análise financiera e relacións institucionais que se dedicará principalmente ás labores de execución e instrucción de actividades relacionadas co mercado municipal, fondos europeos, así como a tramitación de diferentes subvencións de distintas administracións. A creación tamén da ata agora inexistente praza de patrón ou patroa da lancha de Diana Cazadora. Outra praza de nova creación e que desde este equipo de goberno se considera prioritaria é a de técnico ou técnica de igualdade, praza de nova creación que deberá abordar e mitigar moitos dos problemas que debemos de afrontar como sociedade de aquí aos próximos anos. E, por último, a creación dunha nova praza de auxiliar de policía e a modificación dun axente de policía local que coas novas convocatorias das vacantes actuais permitiránnos ter de aquí aos próximos anos unha plantilla da policía local moito máis renovada, completa e que cumpra e mellora as necesidades a nivel de seguridade e protección cidadá do noso Concello. Unha serie de melloras que foron publicadas no Boletín Oficial da provincia para que os interesados e interesadas pudesen presentar alegacións aos seus postos. Neste sentido, presentáronse un total de 8 alegacións que foron estudadas de maneira pormenorizada co afán de cumprir a legislación vixente, buscar melloras que non se apreciasen no proceso de negociación e, como non, que non comprometesen as arcas municipais en posibles procedementos xudiciais que se puderan suceder. Alegacións que foron remitidas á consultora Tudó, que no seu informe de alegacións propuxo a seguinte resolución. En canto a primeira alegación presentada para o posto de tesoreiro ou tesoreira, o alegante fai referencia ao posto no senso das características do posto de traballo, as cuestións indicadas pola alegante relativa a subescala, singularización e clase son correctas, polo que deben de ser modificadas, engadindo as existentes, de modo que o posto de traballo poida ser ocupado tanto por un funcionario con habilitación de carácter estatal como por un funcionario de carreira. Un segundo aspecto que se menciona é respecto desa valoración do posto de traballo, cuxa modificación puntual mantén os complementos retributivos do mesmo conforme atopábanse valorados previamente a súa definición como posto reservado ao funcionario con habilitación de carácter nacional. Como correctamente
Neste caso, indica o alegante, o manual de valoración de postos non fai distinción entre postos de traballo desta escala, polo que debería de percibir os mesmos complementos salariais que os outros 2 postos de traballo reservados a funcionario con habilitación de carácter nacional. Considérase, por tanto, que esta alegación tamén ten que ser aceptada na súa totalidade. A segunda alegación, tamén en relación ao posto de tesorería, onde a alegante no seu escrito versa sobre o mantemento do posto en cuestión dentro da escala de Administración Xeneral e en situación de ocupado. O Real Decreto 128/2018, 16 de marzo, polo que se regula o réxime xurídico dos funcionarios da Administración local con habilitación de carácter nacional, no seu artigo 2, apartado 1C, reserva as funcións públicas de tesorería e recadación aos funcionarios con habilitación de carácter nacional. A alegante fai mención á excepción que o Concello gozaba respecto diso en base a unha disposición adicional recollida no xa derrogado Real Decreto 1732/1994 que, por tanto, xa non ten vixencia. Así mesmo, toma como referencia a sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Madrid con data de 20 de xullo do ano 2017. Con todo, e tal e como se nos traslada a través deste informe, alegante obvia a máis recente sentenza do pasado mes de setembro con número 1114/2024 do Tribunal Superior de Xustiza de Madrid, presentado polo Consello Xeral de Colexios Oficiais de Secretarios, Interventores e Tesoreros da Administración Local, COSITAL, e entre outros o Concello de Betanzos, pola exclusión do posto de tesorería no concurso unitario de provisión de postos de traballo reservado ao persoal funcionario da Administración Local con habilitación de carácter nacional. Nesta sentenza, fállase no punto 4 a estimación da demanda de COSITAL e anula a actuación administrativa correspondente. Considérase, por tanto, que esta alegación ha de ser rexeitada nos termos expostos e pola resolución desta sentencia que coas advertencias tanto de Secretaría como de intervención poden xerar un problema futuro para a estabilidade deste Concello. A terceira alegación é referente ao profesor de gaita e percusión. Respecto diso, de diversos aspectos do posto de traballo que comentaría a continuación, o escrito de alegacións fai referencia ao grupo de clasificación e complementos salariais do posto de traballo en comparación con outros postos similares. Se considera que non debe de haber diferencia entre os postos similares con especialización músicas diferentes. Propónse, por tanto, para pasar ao grupo de clasificación, así como a titulación exixida a postos similares, pasando este ao dobre grupo, igual que o resto, grupo 2/3, e considerando, por tanto, que esta alegación ha de ser aceptada parcialmente. A cuarta alegación, a alegante fai referencia ao posto de profesor de escola infantil. Respecto disto, as funcións asignadas ao mesmo, a Lei 7/85 do 2 de abril de bases reguladoras de réxime local recoñece a Corporación Local a capacidade de autoorganización, o cal, evidentemente, decae neste pleno. Neste sentido, cada administración local ten a potestade de organizar os seus recursos humanos como considera máis apropiado para alcanzar os seus obxectivos. Isto afecta especialmente as funcións dos postos de traballo. As funcións asignadas a este posto de traballo corresponden coa categoría profesional do mesmo e non se considera, por tanto, necesaria a súa modificación. Considérase, por tanto, que esta alegación tamén ten que ser rexeitada nos termos expostos. Alegación quinta, alegante fai referencia ao posto de delineante respecto a diversos aspectos como relacionados con niveis de complemento de destino que xa son recollidos na táboa do manual de valoración e que foron pactados coa representación sindical. Tamén a relativa asignación de puntos aos distintos factores do sistema de valoración de postos atópase recollida no correspondente manual de valoración, o cal foi negociado coa representación sindical e aprobado en decembro de 2020. A súa aplicación é universal e a totalidade dos postos municipais e non admite excepcións, salvo as previstas polo propio manual. Considérase, por tanto, que esta alegación ha de ser rexeitada nos termos expostos. Sexta alegación, o alegante fai referencia ao posto normalizadora lingüística. Respecto diso, de diversos aspectos do posto de traballo. Primeiro, como xa se indicou con anterioridade, o que foi relación alegante, o Concello ten a capacidade de autoorganización dos recursos municipais que decaen no pleno e que, por tanto, ten a capacidade e a potestade de modificar, crear e amortizar os postos de traballo como considere máis apropiado para a consecución dos seus obxectivos. A denominación dun posto de traballo entra dentro desta autonomía de organización dos recursos municipais. Nun segundo punto,
volve a falar dos niveis de complemento de destino, dos postos de traballo do Concello de Betanzos, e que xa son recollidos na táboa correspondente do Manual de Valoración e que foron pactados coa representación sindical. Un terceiro punto que alega é concordante coa primeira sobre as funcións de postos de traballo que xa encaixan dentro da autonomía de organización dos recursos municipais. Considérase, por tanto, que esta alegación ten que ser rexeitada. A alegación sétima, a alegante, fai referencia ao posto outra alegante igual da unha profesora da Escola Municipal, da Escola Infantil, sobre as funcións e tamén a organización. Esta alegación tamén se desestima, posto que as funcións designadas corresponden coa categoría profesional que xa lle corresponde. E a oitava e última alegación, a alegante fai referencia á súa situación persoal de adscripción a posto de peón desempeñando funcións de superior categoría. A situación exposta é a real e irregular, resultado do proceso de estabilización de emprego derivado da aplicación da Lei 20/21 do 28 de decembro de medidas urxentes para a reducción da temporalidade no emprego público. Proponse a modificación do posto de traballo cambiando a súa denominación a peón de usos múltiples en edificios municipais coas mesmas características, funcións e complementos retributivos que os postos das fichas número 9B, 9C. Consideramos, por tanto, que esta alegación ha de ser aceptada. Sendo, en definitiva, un total de 8 alegacións, das cales se estiman un total de 2 alegacións de maneira total, unha parcial e 5 rexeitadas polos termos que acabo de expoñer, podemos dicir que estamos, en definitiva, ante un documento máis completo e asimilado á realidade, tamén, como mencionei no pleno do pasado mes de agosto, un documento que ten que seguir sendo dinámico e de seguir avanzando nos próximos anos coa creación e reforma de diferentes novos postos de traballo que vemos que cara a futuro son necesarios e, evidentemente, seguir esta política de romper con esa brecha salarial e que é a búsqueda desa igualdade entre todos traballadores e traballadoras e, como decía, sobre todo en aqueles postos peor remunerados e que foron peor remunerados históricamente neste Concello. Por tanto, unha vez xa falado deste asunto e pasado en pasados plenos, despois de haber negociado esta mesma mañán, tamén tive unha mesa xeral de negociación cos diferentes representantes sindicais onde se lles expuxo estas alegacións e considerando que o expediente según a tramitación establecida na legislación aplicable do procedimento da súa aprobación polo Pleno da Corporación de conformidade co artigo 22.2.i da Lei de 7/1985 de 2 de abril de bases do réxime local, a que se suscribe leva a seguinte a proposta de resolución. Primeiro, estimar e desestimar os recursos de acordo indicado ao longo desta proposta e aprobar a terceira modificación de relación de postos de traballo deste Concello coas modificacións introducidas logo das alegacións e os informes que xa constan no expediente. Segundo o último, publicar íntegramente no boletín oficial da provincia na sede electrónica e remitir unha copia da mesma Administración do Estado e o órgano competente da comunidade autónoma. Nada máis nesta primeira intervención e moitas gracias. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Pois ben, como ben comentaba o voceiro do Grupo de Goberno, o pasado 27 de agosto, neste pleno, pois aprobábase inicialmente esta modificación da relación de postos de traballo do Concello de Betanzos. Unha vez levados a cabo pois os trámites correspondentes, atopámonos coa presentación destas 8 alegacións pois de 8 traballadores que por diferentes motivos solicitan modificacións nos relativos aos seus postos de traballo. Aproveito para agradecerlle ao delegado de persoal esa explicación pormenorizada de cada unha delas. E ben, pois, no noso caso, tendo examinado estas alegacións, así como as resolucións das mesmas, entendemos acertada a aceptación de 2 dos recursos, o rechazo de 5 deles e a aceptación parcial do restante e, polo tanto, entendendo tamén e tendo en conta que este documento nace dunha mesa de negociación onde estaban presentes os representantes dos traballadores, nos entendemos que non debemos de ser obstáculos e imos a votar favorablemente. Moitas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas e moi boa noite a todas. Ben,
Todas as persoas que falaron previamente fixeron referencia a ese pleno de agosto en que aprobábamos inicialmente a terceira modificación da relación de postos de traballo do Concello de Betanzos. No BNG, no seu momento, votamos a favor da aprobación desa RPT por varios motivos. O primeiro deles porque contaba co beneplácito desa Mesa Xeral de Traballadores, tamén porque se creaban novas prazas que considerábamos moi beneficiosas para o organigrama do cadro de persoal municipal e para a vida, para o desenvolvemento da vida diaria da institución, e, sobre todo, porque solucionaba, polo menos de maneira parcial, a problemática que sempre rodeara os traballadores que sempre estiveran menos valorados dentro do conxunto do cadro de persoal do Concello, que era o persoal laboral temporal. Ese era un dos problemas enquistados ao longo dos anos no que o persoal se refería no noso Concello, e viñades polo menos a dar un respiro ou un certo beneficio a ese persoal laboral. Ben, en calquera caso, o que hoxe debatimos é a resolución desas alegacións que presentaron de maneira individual algúns dos traballadores e traballadoras municipais, 8 en concreto. Desde o noso punto de vista, trátase dunha cuestión técnica e nós non imos entrar a debatir sobre a resolución a esas alegacións que se realiza desde unha consultaría externa ao Concello, porque ben é certo que nos gustaría que todas as alegacións fosen aceptadas, mas non temos os informes nin a formación técnica suficiente para entrar a valorar estas cuestións. O que nós sí queremos debatir e a cuestión que sí queremos afondar é a cuestión do debate, da negociación. Incidía o concelleiro de persoal en que esta RPT é o produto dunha negociación colectiva que se estendeu ao longo do tempo, e nós dixemos tamén no seu momento que apoiábamos esta RPT porque precisamente era o froito desa negociación colectiva e fora consensuada por todas as partes implicadas. Mais son os propios traballadores municipais os que falan connosco de maneira directa, os representantes dos sindicatos que representan a eses traballadores municipais e os que tamén de maneira pública, a través da prensa, os que din que efectivamente nesta última parte da aprobación da RPT non existiu ese diálogo, ou ese diálogo decaeu, que a eles non se lles comunicou que este tema se ia debater en pleno, que non foran informadas a respecto das respostas a esas alegacións, e que só cando comezaron a facer ruído, por dicirlo dunha maneira máis popular, ou a alertar desta cuestión públicamente, foron de novo convocados a ese diálogo, que onte mesmo, ás 3 menos 12 minutos, foron convocados a unha mesa xeral de negociación urxente para hoxe ás 2 da tarde. Creemos que ese é un paso atrás, que realmente significa un retroceso nesa senda de diálogo iniciada ao comezo desta terceira modificación da RPT. Nós sempre apostamos pola negociación e polo diálogo e creemos que é un deber por parte do Concello manter conversas fluídas cos representantes de todos e de todas as traballadoras municipais. Comprometéronse a falar con eles, a negociar con eles as mudanzas nesas fichas, e eles indícanos que ese diálogo non se produciu até que houbo ese ruido de fondo, esa marusía. Pedímolles, por tanto, que independentemente de que esta RPT saia para adiante, que nós non imos obstaculizar que así sexa porque efectivamente beneficia ao persoal laboral temporal, independentemente de todo iso, que retomen esa senda do diálogo, porque ese é o camiño máis beneficioso para absolutamente todas as partes. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa, e boa noite a todos. Ben, dentro do noso grupo valoramos positivamente que se chegase a esta aprobación definitiva desta terceira modificación da RPT, pois é un paso necesario na organización do Concello. Porén, non podemos ignorar que siga habendo persoal descontento, que a súa situación é que non se convocou esa mesa xeral de negociación cando se debía, como denuncian os sindicatos na prensa. Ademais, hai unha denuncia específica na prensa na que se denuncia que se retirou un posto de RPT para asignar un complemento específico que podería exceder os límites legais. Gostaríanos, pois, se poden aclarar se iso é así ou en que estado está eso ou por qué. máis nada nesta primeira intervención. Moitas grazas, delegado de persoal. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, para explicar un pouco a situación que se deu estes días, gustaríame remontarme tamén ao pasado ano, cando no mes de agosto tamén do ano 2023
este equipo de goberno pois trouxo a aprobación definitiva da segunda modificación da relación de postos de traballo, nesa modificación a que se estabilizaba no marco desa lei do ano 2021 a todo o persoal laboral temporal, como menciona a voceira do BNG, e cales son a tramitación que se realiza e que se realizou nese intre para esa aprobación. Unha vez negociado inicialmente, aprobado inicialmente nesta sesión plenaria xa no pasado mandato a segunda modificación da RPT, pois continúa a tramitación, que é a publicación no Boletín Oficial da provincia. Se fixeron por parte dos traballadores e traballadoras unha serie de alegacións e que foron resoltas, como tamén mencionou a voceira nacionalista, de maneira técnica. Unha vez recibida esa resolución de alegacións, simplemente esa resolución se eleva a pleno sen levala a ningunha mesa xeral de negociación. Foi o que se fixo o pasado ano e, a meu entender, era o proceso que se tiña que continuar a facer nesta terceira modificación, porque así como tamén nos indican que se ten que facer por parte dos técnicos municipais, en concreto o secretario municipal, ao que no día de onte, por eso tamén esa premura de convocar esa mesa xeral de negociación, pois lle solicitei verbalmente un informe no que explicara se era necesario ou non convocar esa mesa xeral de negociación. Nas súas conclusións, pois nos traslada ao equipo de goberno que non é necesaria esa convocatoria da mesa xeral de negociación, posto que o que é a modificación da RPT xa foi negociada e pactada e aprobada inicialmente neste pleno, e que o que toca é a resolución técnica desas alegacións. Non obstante, en vías dese diálogo fluido que creo que existe, máis informal que formal, porque, pois, afortunadamente, pois, prácticamente a diario, pois, me comunico cos diferentes representantes sindicais, eran conscientes de moitas das alegacións, como cales eran os tiros que iban a responder. A nosa premura foi introducir esta modificación neste pleno, simplemente porque, primeiro, os traballadores están impacientes en que esta nova relación de postos de traballo pois entre en vigor, e a resolución das alegacións pois a tivemos ao principios da semana pasada, e honestamente a miña única preocupación era ter pois todos os informes técnicos para que pois poderamos levar esta modificación. Nese sentido, é verdade que onte ás 3 menos cuarto da tarde, pois convoquei de urxencia unha mesa xeral de negociación que tivemos hoxe ás 2 da tarde, e que, bueno, na que expuxen pois a situación, tamén lles comentei aos sindicatos esta situación que xa se había sucedido no ano pasado, entenderon o procedimento, tivemos un pequeno debate, pero, bueno, entenderon o conxunto da resolución das alegacións. Bueno, creo que é satisfactorio, podo, creo que transmitir o sentido de todos eles de que se aprobara dunha vez esta terceira modificación. Insisto en continuar con esa diálogo fluido, directo e diario, en ese camiño de continuar pois mellorando esas relacións laborais, estudando posibles novos postos de traballo que a administración local pois poida ter, e que incluso poderíamos decir que xa ten, e que ten que estudar a un futuro a corto plazo, e continuar nesa vía de diálogo. En canto ao que pregunta o portavoz do Partido Popular, en canto a esos complementos, xa o secretario municipal e a interventora municipal nun informe antes da aprobación inicial desta terceira modificación advirten desta situación en concreto do posto de tesorería, que como habilitado nacional debería de ter pois os mesmos complementos que teñen os habilitados nacionais.
Non se introduciu na segunda modificación, posto que tiñamos dúbidas xurídicas sobre si se estimaba, si se estimaba o que poñía no informe de Secretaría nos podería xerar algún problema por outro posto que temos similar no Concello, pero unha vez coñecida, e tal e como nos transmitiron pois, tanto o asesor xurídico como a Secretaría a sentenza que mencionei en setembro do 2024, pois evidentemente nos podería xerar un problema a medio prazo, posto que esta persoa pois, podería pois, presentar facilmente unha denuncia ao Concello pois, reclamar esas cantidades debidas. Situación que evidentemente non queremos chegar pois, por esa base que consideramos que hai que ter, que é a de diálogo e pois, a búsqueda do máximo consenso con todos. Celebro e quero agradecer de maneira directa pois, a todos os representantes sindicais o traballo realizado durante estes meses. Foi un traballo intenso e colaborador por todas as partes, na que pois, o único obxectivo que tiñan todos e todas pois, era pois, un documento o máis similar ao que presentamos hoxe e que, pois, evidentemente, temos que seguir traballando e mellorando. Así que agradecer pois, o voto favorable de quen así o manifestou e dar os parabéns pois, a toda a mesa xeral de negociación e, como non, a todos os traballadores e traballadoras que a partir do mes de xaneiro, coa súa entrada en vigor, pois, poderán ver reflectidos nas súas nóminas pois, estes cambios. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Nada máis, gracias. Concelleira nacionalista. Moitas grazas. Ben, independentemente daqueles prazos, daqueles criterios ou daqueles procedimentos que marque a lei, sí que é certo que cando un adquire o compromiso, inda que sexa de palabra ou verbal, de manter un diálogo fluido en todo o proceso de aprobación dun texto legal como este, pois debe cumprir ese compromiso e manter un diálogo continuo con todas as partes implicadas. En calquera caso, remítome á nosa primeira intervención. Nos imos facilitar a aprobación desta RPT coa nosa abstención porque consideramos que, efectivamente, o persoal laboral municipal debe beneficiarse das melloras que recolle este texto e porque así nos manifestaron eles tamén, que, efectivamente, queren que se apoie que este texto saia adiante para que poidan ser beneficiarios das melloras que recolle. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, agradecerlle a explicación ao voceiro do PSOE e, reiterar a nosa valoración positiva, inda que, vemos esa falta de diálogo que comentaba tamén a voceira do BNG. Nós non vamos tampouco bloquear, polo tanto, o noso voto vai ser a abstención tamén. Nada máis. Moitas grazas, pois, señor secretario, debatido o asunto que se someta á votación. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Aprobado co voto favorable do Grupo Socialista e dos concelleiros non adscritos e a abstención do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Popular. Punto seguinte. Sí, o punto seguinte é o punto quinto, a moción do BNG sobre a situación dos edificios da antiga Escola Taller de Bellavista. Voceiro nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa, e boa noite a todos e a todas. Desde hai varias décadas, o Concello de Betanzos conta cunha serie de edificios na zona de Bellavista, onde se desenvolven diferentes actividades municipais. Aos edificios da Feira do Gando únense outros locais onde se sitúan os locais de ensaio para as bandas amadoras municipais, locais empregados polos clubes municipais, locais de traballo dos servizos de obras e as oficinas e as aulas da antigua Escola Taller Municipal, onde a día de hoxe se seguen a desenvolver os obradoiros de emprego que oferta o noso Concello. Inda que a oferta de obradoiros de emprego se viu moi reducida se a comparamos coa que contaba o Concello na década dos 90. Por exemplo, actualmente séguese a ofertar o obradoiro en atención sociosanitaria a persoas dependentes en institucións sociais.
Este obradoiro, que se oferta xunto con outros concellos da comarca, combina as clases teóricas nos locais de Bellavista con formación práctica en diferentes institucións de cuidado a dependentes e no propio SAF do Concello de Betanzos. A finais do pasado mes de novembro, saltaba aos titulares as queixas do alumnado do mencionado curso, que denunciaba o mal estado xeralizado do inmóvel, mencionando a presenza de pingueiras, mofos, baixas temperaturas polo mal estado das fiestras ou outras cuestións que facían referencia á prevención de riscos laborais. As usuarias do curso deixábanse asemade outras incidencias que tiñan a ver coa propia dinámica das aulas. Perante estas queixas, o equipo de goberno manifestou ser coñecedor do estado do edificio e das necesidades de mellorar as instalacións. No Bloque Nacionalista Galego recibimos con certo estupor estas declaracións, pois non resulta comprensível que se quite ferro ao estado dun inmóvel en que se está a desenvolver docencia de xeito habitual, recoñecendo que non cumpre cos requisitos para tal fin e sen ofrecer alternativas para mellorar este estado actual. Por tanto, exiximos ao Goberno local que realice todas e cantas melloras sexan necesarias para solucionar esta problemática, que podería chegar a poñer en perigo a realización do mencionado curso nas instalacións de Bellavista. Por outro lado, no Bloque Nacionalista Galego votamos en falta unha maior oferta de cursos de formación para persoas desempregadas no noso concello, uns obradoiros que foron sumamente exitosos no pasado e que non só permitían a formación a persoas desempregadas, senón que contribuían á mellora da imaxe do concello e permitiron a rexeneración e reconstrución de diversas zonas do noso municipio. E por todo exposto con anterioridade, polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e aprobación polo Pleno deste Concello esta moción, propondo a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno local do Concello de Betanzos solucionar os problemas infraestruturais que presentan os locais municipais de Bellavista onde se desenvolven os obradoiros de emprego. Segundo, instar ao Goberno local do Concello de Betanzos a solicitar unha oferta máis ampla de escolas obradoiro que contribúan a dar formación a persoas desempregadas e a reformar zonas do noso concello pendentes de melloras. Terceiro, facultar á alcaldía e á concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa, y buenas noches a todos y a todas. Entendemos que hoy en día hay mucha falta de mano de obra. Varios empresarios con los que hablamos se quejan de que no hay gente cualificada para trabajar. Llámese fontanería, electricidad, carpintería, hostelería, como ejemplos. Por lo cual vemos muy necesario mejorar algunas instalaciones ya existentes para que nuestros jóvenes tengan medios para salir adelante. Nada más, muchas gracias. Moitas grazas. Voceira popular. Ui, perdón. Grazas. Voceira popular, ten a palabra. En primeiro lugar, queremos agradecer ao BNG por traer esta moción ao Pleno, xa que aborda unha cuestión moi importante, tanto a do mantemento dos pabillóns da antiga escola taller como a necesidade de reforzar os obradoiros de inserción laboral. Dende o Partido Popular estamos completamente de acordo en que é urxente acometer as reparacións necesarias destes edificios. Non podemos permitir que unhas instalacións con tanto potencial sigan neste estado, con goteiras, problemas de illamento e unhas condicións que non son axeitadas para as persoas que asisten aos obradoiros. Do mesmo xeito, coincidimos na importancia de ampliar a oferta de talleres que pensamos que son unha ferramenta fundamental para mellorar a formación e a inserción laboral da veciñanza. Ademais, pareceríanos moi boa idea recuperar a escola taller que existiu hai anos e que dou bons resultados, como comentaba o concelleiro do BNG. Esta escola permitía que as persoas participantes nos talleres, durante a súa etapa de prácticas, poidesen realizar traballos de mantemento para o propio concello. E deste xeito non só mellorábamos a súa formación,
senón que tamén conseguíamos beneficios directos para o noso municipio. Por iso, dende o Partido Popular, apoiamos esta moción e pedimos ao Goberno municipal que presente un calendario claro de actuacións para reparar os pabillóns e un plan detallado para ampliar os talleres de inserción laboral. Moitas gracias, nada máis. Moitas grazas. Delegado de Formación, ten a palabra. Gracias, alcaldesa. Boa noite a todos e a todas. Comezando polos acordos que se plantexan na moción, débense explicar varias cuestións que detallaría ao longo desta primeira intervención, pero vai por diante xa que concordamos no que nele se di. A primeira cuestión que se debe explicar é que efectivamente na edificación situada en Bellavista, antigamente denominada Escola Taller, agora Centro de Formación, estánse a levar a cabo obradoiros do ámbito sociosanitario en colaboración coa Xunta de Galicia e con concellos limítrofes que aportan alumnado de cada seu municipio. Paralelamente, o edificio alberga actividade municipal como é en partición de clases do Club Xadrez de Betanzos, que mudou recentemente a súa ubicación, un grupo de acordeóns que no pasado acudía ao Centro Social de Touriñao, a Asociación de Fotografía Enfoca 8 ou reunións de diferente índole que as asociacións realizan nese espazo por cumprir coas características que moitas veces se necesitan. Espazos amplos, aulas grandes, aparcadoiro próximo, exclusividade do momento da impartición da actividade en canto a espazos, etc. En canto aos obradoiros, é necesario mencionar a realización de dous diferentes, os cales conviven en algúns momentos do ano no centro, sendo por unha banda o programa de emprego de cuidados sociosanitarios e pola outra o programa de emprego de garantía xuvenil tamén relacionado co ámbito sociosanitario, onde mozos e mozas de Betanzos e dos concellos que integran o obradoiro participan activamente na formación. Neles teñense impartido ata 4 certificados de profesionalidade, sendo estes atención sociosanitaria en persoas no domicilio, atención sociosanitaria a persoas dependentes en institucións sociais, teleasistencia ou a promoción e intervención socioeducativa con persoas con discapacidade. O alumnado fórmase en materias transversais como son a igualdade de xénero, a prevención de riscos laborais, medio ambiente, orientación laboral, primeiros auxilios e ao finalizar o obradoiro, o alumnado que supere as avaliacións poderá exercer a profesión en centros para persoas dependentes ou en atención sociosanitaria en domicilios. Quero mencionar tamén a estreita colaboración entre as institucións que fan posible a realización das prácticas tutorizadas por parte deste alumnado ao longo do período pertinente de prácticas. Paimeni, a Residencia García Irmán, Esaspronaga, Espace e o Servizo de Axuda ao Fogar de Betanzos. Serei directo. Dun tempo a esta parte, o Concello de Betanzos aposta firmemente por esta modalidade de obradoiros pola brutal inserción laboral que ten. Eu mesmo fai aproximadamente un ano clausurei un obradoiro de formación onde de 20 alumnos, 18 deles tiñan unha oferta de traballo relacionada con este tema. E as outras dúas non estaban interesadas en traballar polo momento para continuar formándose. Por lo tanto, estamos a falar de programas altamente exitosos no ámbito laboral e que é a finalidade última destas formacións, formarse e traballar. Somos conscientes igualmente da necesidade de formarse noutras ramas laborais e dende o Departamento de Emprego estamos explorando as vías necesarias para poder ofertalos ou, no caso contrario, participar xunto con outros concellos que si os impartan. A legislación cambiou moito dun tempo a esta parte, as modalidades formativas cambiaron, as vías de solicitude de outros obradoiros non sempre encaixan coas necesidades, infraestructuras, demanda e participación de outros concellos, e o sistema de puntuación para solicitalos da Xunta de Galicia tamén se debe ter en conta para comprobar a viabilidade real da inclusión de outras modalidades ou non. Mais, como digo, é algo no que xa se está a traballar para que paralelamente a estes obradoiros que se imparten actualmente se poidan ofertar outros con temáticas e ramas laborais diferentes. En canto aos titulares da prensa, queixas e estado das instalacións, precísanse detallar a seguinte realidade. Primeiro, a edificación evidentemente antiga, mas conta cun sistema de calefacción eficiente que todos vos podedes comprobar se accededes á instalación en calquera momento. Segundo, as frestas son antigas, de madeira, sendo conscientes de outros materiais que permitirían un maior aproveitamento da calefacción ou ventilación de ser o caso. Terceiro, as pingueiras foron subsanadas. Cada vez que se detectan deficiencias, son trasladadas á xiña e se reparan na maior brevidade posible. Cuarto,
En cuanto ás cuestións referentes á prevención de riscos laborais, unha empresa externa valora antes e durante cada obradoiro as instalacións e certifican que son aptas para a realización do mesmo. Por lo tanto, non se entende ben o que se quere dicir nese punto da moción. Quinto, o material propio das aulas, mesas, cadeiras, foron progresivamente sustituídas por outras máis amplas e xeitadas para o alumnado. E sexto, a limpeza da instalación é diaria, permanente, a través de persoal especializado na materia. Pero se dubidan de min, sobre todo do que estou a dicir, crean ao propio alumnado usuario do centro que actualmente traballa, estuda e se forma ali. Preséntolles dúas enquisas, a primeira realizada en decembro de 2023, o alumnado do mesmo obradoiro do que se desprenden esas queixas. Nela, podemos observar que ante a valoración sobre as instalacións do centro, dun total de 19 enquisas, 15 a valoran de forma axeitada ou moi axeitada. A segunda delas foi realizada esta última semana, xa máis detallada, onde se lle preguntaban por cuestións, teños aquí logo se queren, as entrego, onde se lle preguntaban cuestións relacionadas coas instalacións, medios e recursos, ademais de outras valoracións sobre dirección, titoría, docencia e expectativas do obradoiro. Pero centrándonos no tema das instalacións, medios e recursos, preguntábaselles sobre se as instalacións do programa de emprego son axeitadas, sobre se o programa de emprego conta co equipamento específico propio de especialidade, sobre se os equipos informáticos e conexión a internet son axeitados a especialidade, sobre se o material didáctico entregado era axeitado, sobre os equipos de prevención de riscos entregados se eran apropiados, sobre o vestiario entregado se era axeitado, e que fixera unha valoración global das instalacións, medios e recursos. Teño dúas carpetas porque están actualmente convivindo os dous obradoiros de formación. Das 32 enquisas cubertas, as valoracións inmensamente maioritarias son as valoradas con 4,5 sobre 5, sendo o 4 bastante ben barra axeitado e o 5 moi ben barra excelente. Estarán de acordo comigo en que a pasada semana puido ser ademais a máis fría do que vai de ano e observamos que as valoracións seguen a ser moi maioritariamente positivas neste aspecto. Que ocorre entón? Pois que non nos sorprenden os titulares alarmistas de algúns medios de comunicación, que con visitar as instalacións, conversar cos equipos docentes e directivos, co alumnado e co personal de limpeza municipal que ali traballa, estaríamos a falar de outros titulares, seguramente cunha importancia tan insignificativa que non acadaría este salón plenario. As queixas mencionadas na moción non reflexan a realidade formativa que na instalación de Bellavista se desenvolve. Son froito de queixas que máis ben teñen que ver con resultados académicos finais que evidentemente o Concello de Betanzos respecta en todo momento e que se aproveita para facer unha generalización que non se axusta coa realidade. Pero dito isto, e conclúo da mesma maneira que comecei esta primeira intervención, votaremos a favor dos acordos que se plantexan na moción. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro nacionalista, ten a palabra. Ben, moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, pois alegrome de que se mellorara tanto. A mí o que nos trasladaron a nós non foi eso. Foi que había problemas de humidades, foi que había problemas cas fiestras, que escapaba todo o calor polas fiestras, toda a problemática que comentei na moción. Entón, estou sorprendido e moi contento de que realmente se solucionara toda esta problemática. Pero non o sei, terei que ir por ali a velo logo. Moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro non escrito. Gracias, señora alcaldesa. Muchas gracias por esta explicación. Lo único, seguir que tenemos que seguir volcando de lleno con nuestros ciudadanos y jóvenes, que son los que nos pusieron aquí. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas. Voceira popular. Moitas grazas. Bueno, nos alegrámonos de que as valoracións sean tan positivas, pero, bueno, de todas formas, pensamos que é importante reformar esos edificios. Daquela reiteramos o noso apoio á proposta. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro. A todos os grupos a que vaiades calquera mañán a comprobar o estado das instalacións, que sabemos, todo o mundo sabe que son moi antigas, todo o mundo sabe que presentan deficiencias e que son subsanadas día sí, día tamén, sempre cando sexan necesarias,
pero, bueno, a realidade, bueno, o corpo da moción, por un lado, sí que todo o mundo está de acordo no que se plantexa, sobre todo nos acordos, é dicir, que se busquen vías para poder ter obradoiros neste Concello de Betanzos de outras ramas laborais e mellorar a infraestructura. Iso vai por un lado, e si estamos de acordo, o que si non estamos moi de acordo é con, por unha banda, o que se recolleu neses titulares recentes e, polo tanto, que tamén se recolleu na moción do bloque. Nada máis nesta segunda intervención. Moitas grazas. Pois debatido o tema, señor secretario, que se someta a votación. Ainda que creo que por unanimidade de todos os grupos. Creo que o manifestaron todos, sí. Sí. Pois queda aprobado este punto por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é o punto sexto, moción do BNG sobre a conmemoración do ano 2025 como ano Castelao. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. O 7 de xaneiro de 1950 morría no exilio de Bos Aires Afonso Daniel Rodríguez Castelao, polo que nuns días se cumprirá o 75 cabo de ano do seu pasamento. Coincidindo con esta efeméride, a Xunta de Galiza anunciaba públicamente a intención de propor a todos os grupos do Parlamento a declaración do ano 2025 como ano Castelao, como unha maneira de lembrar a quen ven de ser nomeado primeiro presidente da Galiza polo Parlamento galego por un acordo de 15 de novembro, segundo o cal se recoñece a presidencia de Castelao do Consello de Galiza, un goberno galego no exilio constituído en Uruguai en 1944. Con motivo desta conmemoración, o Consello da Cultura Galega puxose a fronte dunha comisión interdisciplinar que agrupa as deputacións e as outras institucións como a Real Academia Galega, a Real Academia Galega de Belas Artes ou o Museo do Pobo Galego para marcar un programa de actividades acorde a tan importante celebración. Independentemente deste programa ou dos anuncios da Xunta de Galiza, que aínda non se materializaron nunha proposta formal de ningún tipo, no BNG de Betanzos consideramos que o Concello debe dar un paso cara adiante e elaborar unha programación propia que conmemore este 75 cabo de ano de Castelao. Non en van, a nosa biblioteca municipal leva o nome deste narrador, dramaturgo, debuxante, etc. Neste programa de actividades, propoñemos, debería implicarse o conxunto do tecido asociativo de Betanzos e da comarca das Mariñas e debería reflectirse o carácter poliédrico do Rianxeiro, recollendo actos literarios, teatrais, plástico ou mesmo de investigación lingüística e política, que é unha cara tamén incuestionable e innegable de Castelao. Por outro lado, debería darse un especial protagonismo no programa Biblioteca Municipal Castelao ao ser o lugar do Concello de Betanzos que leva o nome do autor e pola súa vinculación coa literatura e coas artes en xeral, ou estar incluída dentro do complexo do Museo das Mariñas. E por todo isto, no grupo de BNG, sometemos a debate e aprobación polo pleno deste Concello a moción, na que incluímos a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar o Goberno local do Concello de Betanzos a convocar o Consello Municipal da Cultura para recoller as súas propostas arredor da conmemoración do 75 aniversario do pasamento de Afonso Daniel Rodríguez Castelao. En segundo lugar, instar o Goberno local do Concello de Betanzos a deseñar un programa de actividades que conmemore o 75 aniversario do pasamento de Afonso Daniel Rodríguez Castelao ao longo de 2025, un programa que recolla as diferentes facetas do autor rianxeiro e que implica o conxunto da sociedade brigantina. En terceiro e último lugar, facultar a alcaldía e a concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Moitas grazas pola atención. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, concordamos tanto no espírito como nos acordos que nos presenta o BNG nesta moción. Alfonso Daniel Rodríguez Castelao foi unha figura clave da literatura, do debuxo e da política nas primeiras décadas do século XX. Ademais, a súa obra é coñecida e recoñecida xa non só en Galicia, senón tamén a nivel nacional. E, bueno, neste 75 aniversario da súa morte, o Grupo Nacionalista propónnos a elaboración dun programa de actividades para conmemorar esta efeméride, un programa propio. Se é verdade que xa teñen lugar anualmente, ou xa se celebran algunhas conmemoracións, como pode ser a ofrenda floral que se realiza cada tarde do 25 de xullo no Panteón de Galegos Ilustres, despois da misa por Rosalía de Castro, ou as medallas que levan o seu nome e que cada ano otorga a Xunta de Galicia. Ben, nós estamos totalmente de acordo con esta proposta e, ademais, animamos ao Goberno Municipal a que isto non se quede simplemente nunha moción non vinculante e que, de verdade, se leve a cabo unha programación atractiva durante o ano 2025 que conmemore o pasamento do ilustre rianxeiro. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceira popular. Moitas
Grazas, señora alcaldesa, e boa noite a todos e a todas. Ben, pois deste grupo estamos totalmente de acordo co contido desta moción. Creemos que dada a relevancia histórica, cultural e política de Castelao na nosa historia, ben merece este recoñecemento, e máis, pois no noso concello se cabe xa que leva, bueno, a nosa biblioteca leva o seu nome, como ben di xa na exposición de motivos, e tamén, como di na exposición de motivos, a Xunta fixo público a intención de propor a todos os grupos do Parlamento a declaración no ano 2025 como ano Castelao, cousa que sucederá en breve. Creemos que tanto os actos que leva a cabo a Xunta como os que se fagan dentro do Concello podense complementar perfectamente uns e outros e poñer en valor o legado de Castelao. Mais nada, bueno, imos votar a favor, evidentemente, desta moción e máis nada nesta primeira intervención. Moitas gracias. Moitas grazas. Delegada de Cultura, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, moi brevemente. A importancia que Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao tivo na historia do noso país creo que non é discutida por ninguén. Foi narrador, ensaísta, dramaturgo, debuxante, médico, profesor, político e un dos pais do nacionalismo galego. Xa o mes pasado, como ben dicía a moción do Bloque Nacionalista Galego no mes de novembro, se fixo un acto simbólico que recoñecía a súa persoa como primeiro presidente de Galiza por haber exercido como tal no Consello de Galiza, un goberno que se formou en Uruguai no 1944, e así se fixo tras un acordo entre os tres grupos da Cámara, atendendo unha solicitude que presentara ou fora impulsada polo Partido Galeguista para honrar ao considerado como pai do nacionalismo galego. Castelao morreu no exilio con 63 anos e tras unha fructífica vida en todos estes eidos que mencionamos, e a principios deste ano 2025, en xaneiro, se cumprirán os 75 anos do seu falecemento. É verdade, como ben indicou a voceira do Bloque Nacionalista Galego, que a Xunta presentou unha iniciativa que esperemos, como di a voceira do Partido Popular, se cumpra ou sucederá en moi breve espazo de tempo, para dedicar este 2025 a recoñecer a súa figura e no que se vai a denominar como Ano Castelao teñen a intención de facer diversas actividades que recordan e poñan en valor a súa recoñecidísima traxectoria. Pero como propón o Bloque Nacionalista Galego, non nos parece desatinado que, ademais de unirnos e acoller as actividades que dende outras administracións se nos presenten o noso municipio, o noso Concello organice neste ano actividades que veñan a reconocer a figura de Castelao, sobre todo en valor a figura de Castelao. Ademais, como ben dixo a voceira do Bloque Nacionalista Galego, a súa traxectoria dá para moito. Exposicións, conferencias, teatro, lecturas de libros, clubes de lectura monográficos, mesas redondas, concursos de caricaturas, se poden facer actividades de moi distinta natureza. Moitas destas actividades, claro, habrá que ter en conta o orzamento que temos dende Cultura para organizalas, pero dende logo é un moi bo ano para facer actividades pensando ou dirixidas a ensalzar a figura de Castelao. Como se di tamén na moción, a convocatoria do Concello da Cultura, que se voltou a reunir desde este ano 2024, entendemos que é a forma máis axeitada na que a ciudadanía e o tecido asociativo do noso municipio, a él se convocan todas as asociacións e agrupacións de carácter cultural no seu amplo senso, inscrito no rexistro de asociacións do noso municipio, pode participar na vida cultural de Betanzos. Tiñamos un compromiso e teñamos a intención de programar outra reunión a finais deste ano. Si que é verdade que dende Cultura estivemos esperando a que se presentaran as subvencións, que foi un tema que tratamos recurrentemente nas dúas reuniones anteriores. Eso non se fixo hasta o pasado día 3 de xaneiro, e agora xa estamos nas datas 3 de decembro, que en xaneiro ainda non chegamos. E agora xa estamos nestas datas de Nadal, nestas datas de decembro, pero temos a intención de convocar o Consello para o próximo día 16 de xaneiro, por iso me viña a min o de xaneiro, unha vez que pasen as festas, e se incluirá, xa tiñamos pensado, xa falamos, de incluir no punto da orde do día as posibles iniciativas para facer actividades culturais durante o ano 2025, e agora se porá facer actividades que teñan como fin a conmemorar o 75 aniversario do falecemento de Castelao.
o que tamén dará marxen a esperar o 16 de xaneiro para que as asociacións teñan un tempo para poder pensar en posibles iniciativas que nos poidan presentar. Tamén parecenos pertinente involucrar na celebración a Biblioteca Castelao e a Ban en xeral, non só por levar o seu nome, que tamén, senón porque, ademais, nos últimos tempos se incrementou notablemente a organización de actividades culturais dende ela, e non é baladí a importancia histórica e literaria que ten Castelao no noso pobo, na nosa historia. Por todo isto, o voto do Partido Socialista vai ser, como non, favorable. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, estes días, así, mirando a xenda, pensaba que o ano 2025 pode ser un ano sumamente interesante para o conxunto da cultura galega. Claro, as institucións se poñen a traballar. Onte mesmo o crítico literario Ramón Nicolás, na súa páxina de crítica da Voz de Galicia, advertía que ninguén desde a Consellería de Cultura está a preparar o centenario da xeración do 25, a xeración de vanguarda. Neste caso, a Consellería non está, nin a esperamos. No referente ao ano Castelao pasa algo similar, é dicir, anunciouse a intención de propor a todos os grupos a declaración, a intención de propor. Nin houve proposta, nin esa intención se materializou. Fala vostede de brevidade, agardemos que esa brevidade efectivamente frutifique. Só o Consello da Cultura Galega creou unha comisión para elaborar unha proposta de actividades, que non é pouca cousa, porque o Consello da Cultura Galega debe ser o referente tamén na realización de actividade cultural neste o noso territorio. E por iso creemos que o Concello de Betanzos ten aquí unha oportunidade para ser un referente neste sentido, elaborando un programa propio, un programa completo, que se complemente a súa vez con aquelas propostas que poidan vir desde o exterior, que agardamos que sexan moitas e moi interesantes, un programa de actividades que teña en conta ese carácter poliédrico que mencionábamos todas as persoas que interviñemos da figura de Afonso Daniel Rodríguez Castelao. Mencionaba a Consellería de Cultura algunhas delas, claro, poderemos facer actividades teatrais, por exemplo, dedicar o ciclo de teatro aficionado a Castelao e aos seus vellos non debe de enamorarse. Podemos e debemos implicar a un centro de artes plásticas de referencia como é o CIEC, que temos aquí a escasos metros para, de alguna maneira, poñer en valor a figura de Castelao e a súa obra plástica como debuxante. Podemos e debemos facer actividades que teñan en conta o seu labor de grande narrador referente dentro do grupo Nós, e tamén actividades que investiguen a súa faceta política, ideolóxica e de investigador da etnografía galega e de pai do nacionalismo galego, porque non en van, el é o recoñecido como o primeiro presidente da Galiza desde este 15 de novembro. Creemos que debemos aproveitar esta oportunidade, debemos saber tamén aproveitar os espazos con que contamos neste Concello, ese CIEC ao que facía referencia, o Teatro Alfonsetti, e tamén a Biblioteca Castelao e o Museo das Mariñas. Habilitouse non hai moito unha nova sala para exposicións temporais, que tamén pode ser aproveitada neste ano Castelao para unha exposición sobre el. Non esquezamos que somos o museo que ten a única bandeira das Irmandades da Fala que se conserva en todo o territorio galego e de fora, que Castelao tamén participou nas Irmandades da Fala, ou sexa que temos obxectos tamén de moita interesante, moita reliquia, moito fetiche que ten que ver con Castelao. Aproveitémolo, sexamos referentes e poñámonos á fronte desta oportunidade que se nos brinda neste 75 cabodano de Castelao. Nada máis e moitas grazas polo apoio a esta moción de todos os grupos políticos. Moitas grazas, concelleiro. Concelleira popular, algo que engadir? Nada. Concelleira... Nada máis dicir que sí que é verdade que hai actos que ao longo do ano recollen como son as medallas Castelao e tamén a ofrenda floral, pero entendo que aquí o que se pide é que neste ano especial se faga unha programación especial para especialmente recordar a figura de Castelao. E sí que é verdade que as mocións non son vinculantes, por chamalo de alguna maneira, o que aquí se aproba, pero bueno, eu creo que procuramos facer os compromisos que se adquiren, procuramos cumprilos. Tampouco é vinculante ter a intención de chamar este ano ano Castelao, pero eu espero e desexo que a Xunta de Galicia en un breve moi espacio de tempo o faga posible e tome esa iniciativa dunha maneira xa concreta, así que nada máis que dicir. Moitas grazas.
Pois entendo, señor secretario, que esta moción tamén se aproba por unanimidade. Só quería engadir unha cousa, que tampouco podemos esquecer a vinculación persoal que Castelao tivo con Betanzos e co Centro Betanzos de Bosaires en concreto, que tamén pode dar xogo a esas actividades que se organizan dende o Concello. Ben, pois apróbase por unanimidade. Señor secretario, pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é o punto sétimo, moción dos concelleiros non adscritos relativa á instalación de sistemas de videovigilancia. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, procedo a dar lectura á moción que presentamos neste pleno de decembro. Dende hai xa varios meses asistimos impotentes ao espectáculo diario do destrozo do patrimonio público e privado na nosa cidade. Actos vandálicos contra o mobiliario urbano, pintadas en fachadas, bancos que desaparecen ou mesmo aparecen no río, ataques contra o mobiliario dos negocios comerciais e de hostelería, así como daños en parques e macetas. Todo isto sumado a reiteradas situacións de inseguridade que se viven últimamente en Betanzos e que os veciños non deixan de denunciar. Comentábamos no pleno de novembro as reunións informais que estaban tendo lugar no entorno da Plaza de Doña Águeda, mais son moitos os emprazamentos onde detectamos este tipo de encontros. Nos baños públicos da Alameda, no parking da Praza dos Irmáns García Naveira, en Cruz Verde, Rúa dos Xudeus, nos soportais da Fonte Dunta, no Paseo da Tolerancia, na Praza de Pepito Arreola. Este tipo de actos e sucesos non son evidentemente exclusivos de Betanzos, pero é innegable que actualmente é un dos principais problemas da nosa cidade. Todos sabemos que os individuos que os realizan fano amparándose na falta de vigilancia ou na nocturnidade, e na maioría dos casos gozan de impunidade, o que os anima a proseguir. Polo que nós entendemos que temos que combater e tentar minimizar todo o posible estes comportamentos con todas as ferramentas legais das que dispoñamos. Un dos instrumentos que parece que noutras cidades demostrou a súa eficacia son os sistemas de videovigilancia. A tecnoloxía permite hoxe abordar a vigilancia de multitude de espazos cuns custos relativamente baixos, custos que serían rapidamente amortizados co aforro na reposición das desfeitas. Ante a presencia de cámaras que poidan gravar a acción, estamos convencidos que algún o pensará dúas veces antes de romper algo que é de todos ou de realizar determinados comportamentos de dubidosa honorabilidade. Consideramos oportuna a instalación de cámaras de videovigilancia que defendan e protexan o noso patrimonio, tanto público como privado, para tres casos. En primeiro lugar, disuadir a aqueles que teñan intención de cometer ataques a propiedades públicas ou privadas. En segundo lugar, axudar a policía para dar coa identidade de quen os comete co fin de poñelos a dispor judicial. E, en terceiro lugar, achegar aos xuíces as probas necesarias para poder impoñer a sanción correspondente. Somos conscientes de que a colocación de cámaras de vigilancia en espazos públicos é un tema delicado, onde poden chocar o dereito á intimidade e á propia imaxe, polo almacenamento e uso das imaxes gravadas, coa seguridade pública. Nós, pola nosa banda, estamos convencidos de que a efectividade do método está máis que demostrada e é por esta razón pola que demandamos estude a súa instalación paso a paso, conforme a legislación vixente na materia e coa aprobación dos organismos oficiais correspondentes. Estes concelleiros somos coñecedores dos tempos que se manexen na Administración e de modo especial no Concello de Betanzos, polo que creemos que hai que poñerse xa a traballar para que non nos suceda o mesmo que a concellos como o de Valencia, no que se demorou 4 anos a tramitación ata contar coa aprobación da Comisión de Garantías para instalar unha vintena de cámaras no Xardín do Turia. Contamos xa coa experiencia contrastada de centos de concellos de toda España, que protexeron incluso as súas zonas verdes, como o de Zaragoza, empeñado en acabar cos actos vandálicos na ribeira do río Gallego, ou o de Denia, en cuxo parque de Torrequemada eran atacadas constantemente as súas especies animais e vegetais. É por isto que propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Instar a alcaldesa a que dé instruccións para a elaboración dun estudo sobre as necesidades e ubicacións idóneas para a instalación de videocámaras de seguridade previo informe xurídico municipal. Nesta primeira intervención nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas. Señora alcaldesa, desde o BNG, como xa dixemos as múltiples veces que a dereita leva intentando crear alarma social co tema da seguridade, non podemos compartir esta actitude que, como xa dixemos, só contribúe a que a nosa veciñanza estea cada vez máis preocupada e a crear tensión e nerviosismo. Nós creemos que os casos dos que falaba agora na exposición de motivos da súa moción o
concelleiro non adscrito, son casos puntuais, que non é o habitual e non estamos por riba da media dos concellos que nos rodean en este tipo de problemas. E penso que a Policía Local xa está traballando conxuntamente ca Garda Civil para minimizalos o máximo que se poida. Nesta primeira intervención, nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, vocero popular. Antes de nada, indicar aquí que no punto 7 se di moción dos concelleiros non adscritos. Debería indicarse moción do concelleiro con nome e apelidos, tal e como se aprobou no pleno anterior, entendo eu, porque se non se está tratando unha moción como se a presentaran en conxunto, cando realmente a que está presentando é o concelleiro Caliu. É un tema de forma, máis nada. Ben, continuo ca moción. Dende o Grupo Popular consideramos que a seguridade cidadá e protección do patrimonio público e privado deben de ser unha prioridade para este Concello. A instalación de sistemas de videovigilancia é unha medida que, ben implementada e conforme a legislación vixente, pode contribuir de forma eficaz a disuadir actos vandálicos e mellorar a seguridade na nosa cidade. Porén, non podemos deixar de sinalar que esta iniciativa non é nova. O noso grupo xa levou a pleno en ocasións anteriores a necesidade de estudar e implementar medidas de control como esta, poñendo ademais a coordinación coas forzas de seguridade para maximizar a súa eficacia. É importante recordar que a videovigilancia por si soa non resolve todos os problemas de vandalismo e inseguridade, senón que debe formar parte dunha estrategia integral que combine prevención, educación e actuación policial. A Comisión de Garantías de Videovigilancia e a Axencia Española de Protección de Datos teñen un papel fundamental na autorización deste tipo de sistemas co fin de equilibrar a seguridade coa protección da intimidade cidadá. Ademais, a experiencia de outros concellos demostra que é preciso un estudo riguroso para determinar as localizacións idóneas e evitar inversións ineficaces. Compre falar tamén dos sistemas de análise de vídeo asistidos por inteligencia artificial. Representan unha evolución tecnolóxica moi significativa no ámbito da seguridade e a vigilancia. Estas solucións permiten monitorizar en tempo real espazos públicos ou privados, sen necesidade de gravar imaxes de maneira permanente, o que resolve unha das principais preocupacións ligadas á videovigilancia, o respecto á privacidade e á protección de datos. Por último, queremos lembrar que, aínda que a tecnoloxía é un aliado importante, non pode sustituir a presenza policial nin as campañas de concienciación cidadá, que son esenciais para mantener o espacio público seguro e cuidado. En resumo, votamos a favor desta moción porque coincidimos no fondo da proposta, pero animamos ao Goberno municipal a que non se limite a esta medida e desenvolva unha estrategia de seguridade máis ambiciosa e coordinada. Mais nada, gracias. Moitas grazas. Delegado de Seguridade, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Nada, con moita brevidade, un tema recurrente, non? No que se falou xa con diversas mocións presentadas aquí neste pleno da Corporación Municipal de Betanzos, pero sí o que queremos manifestar é, por unha banda, distinguir non o que é a inseguridade como tal e, por outra banda, o que son os actos incívicos, os actos vandálicos, tanto contra a propiedade municipal como contra propiedades de carácter privado. E si é certo que é un asunto recurrente, pero é un asunto que este goberno local en ningún momento desbotou nin deixou de traballar en el. En dúas vías principais. A primeira, con presencia policial de forma constante, e en base ao que tamén falábamos no pleno extraordinario do mes de novembro, no que se daba conta da situación da policía local co gallo dunha modificación orzamentaria para poder facer fronte ao pagamento de horas extraordinarias ao persoal municipal. Falábamos por aquel entón de que das 19 prazas disponibles no cadro de persoal, pois tiñamos 13 axentes que podían realizar turnos en horario de mañá, tarde e noite. Perdón, naquel momento eran 11, agora son 13, posto que unha desas vacantes por baixa xa está incorporada e unha das persoas que se formou na Academia Galega de Seguridade pois xa está traballando no Concello. Por lo tanto, estamos a traballar en base a esos efectivos cos que dispoñemos, estamos a traballar en cubrir as vacantes oportunas. Falábamos por aquel momento na
complexidade que tiñamos que sufrir este Concello, como todos os outros, co sistema de cobertura de vacantes producidas mediante as distintas convocatorias na Academia Galega de Seguridade e a formación, que evidentemente é lógica, pero que desde que se produce unha vacante se tarda unha media de 2 anos en poder cubrila. Por lo tanto, dende ese punto de vista do reforzo da Policía Local e do traballo arreo que se están a levar a cabo, e por outra banda, decía, outro dos aspectos que estamos tamén cos que contamos para tratar de paliar esos actos incívicos, pois é a instalación de cámaras, evidentemente, que xa están en recintos pechados, como poden ser as dependencias do Centro Social de Persoas Maiores, a zona do pasatempo da entrada que non é pública, ou incluso no hall dos baños, que recentemente pois paráronse de sufrir actos vandálicos logo da grabación que se realizou. E lles quero decir que que o autor nin era unha destas persoas que se cita na moción desas reunións dos soportais da Rúa dos Ángeles ou da Alameda, nin era ningunha persoa con antecedentes. Era un veciño de Betanzos que, dado a facer ese tipo que ten como hobby ese tipo de comportamentos incívicos. Parece que despois da grabación que a cousa pois se tranquilizou. E tamén quero distinguir ese aspecto que decían desas reunións ou aglomeracións en determinadas zonas do noso municipio, o repunte de inseguridade. O que decía o voceiro do Grupo Nacionalista. Os datos que dispoñemos é que Betanzos está por debaixo da media da provincia, está por debaixo da media estatal, pero isto non quere decir que non traballemos para que esta media cada vez sexa máis baixa. E, polo tanto, estamos traballando de forma coordinada Policía Local e Garda Civil en distintos operativos que se están levando a cabo a día de hoxe. Estamos realizando patrullas principalmente reforzando esas noites que non por falta de vixiancia, como din vostedes, pero sí, aproveitando a nocturnidade, se incrementan pois esos actos vandálicos ou incluso sí de inseguridade, e recentemente a nosa Policía Local na zona de Caraña acaba de deter a 2 persoas que entraron nunha propiedade privada e que foron detidos por parte da Policía Local. Entón, estamos levando a cabo patrullas de vixiancia. Tamén é certo que se pode estar cometendo un roubo na zona de Xanrozo cando a patrulla está na zona de San Martiño. Eso é inevitable, temos os medios que temos, gustaríanos ter máis dunha patrulla, pero é inviable. Pero ainda así se está reforzando mediante un coche camuflado da Policía Local, que evidentemente é coñecido pola nosa veciñanza, pero non pola xente que ven de fora, que é a que está realizando estos roubos, porque todas as persoas que se detiveron, si é certo que temos sospeitas, e así tamén nos lo indican dende a Garda Civil, que é unha banda organizada e non son nin veciños nin veciñas de Betanzos. E na actualidade, todos e todas son coñecedores de que se están a instalar dentro dunha subvención europea unha serie de cámaras para o control de acceso e de tráfico no casco histórico. Son 12 cámaras que se van a instalar en 9 ubicacións distintas, concretamente, e o quero dicir porque se está alimentando un bulo, se están lanzando unha serie de acusacións que, a verdade, non comprendo porque se está entrando a alimentar ese embarramento dunha medida que nin siquiera está en funcionamento para quitar algún tipo de rédito electoral de que si este goberno municipal pois vai a cortar o tráfico na zona de Bicoca, de si vai a peatonalizar ao 100% o casco histórico, o 50%, o 25%, si non van a poder entrar vehículos, etcétera, etcétera. A día de hoxe o que son as cámaras instaladas, evidentemente para ese control de accesos que se levará a cabo e se anunciará no seu momento e se falará con todos os actores implicados para explicarlles cal pode ser a proposta, que a día de hoxe non está definida. Entón, esos 9 emprazamentos que son na Cañota coa confluencia da Rúa dos Ángeles, na Rúa dos Ferradores confluencia ca Avenida de Castela, no Rollo
confluencia ca Praza de Galicia, no Palco da Música para controlar a Porta da Vila, na Rúa Linares Rivas, na Ponte Nova, na Ponte Vella e na Rúa Cabildos, é dicir, nas tres saídas do noso casco histórico, pois aproveitando esa instalación, no seu momento estenderase para ese control de tráfico na zona da Rúa Rosalía de Castro, que é un compromiso deste goberno municipal ca veciñanza, e poderá utilizar ese sistema si estamos de acordo e nos dan a autorización para elo na Comisión de Garantías dependente da delegación do goberno, si se estima para esa vixiancia da vía pública. A día de hoxe, a maiores destas instalacións, a Policía Local acabase de dotar do programa Apolo, como falaba o voceiro do Grupo Popular, que o cal, pois, mediante esa inteligencia artificial, pois pode facer rastreo e está interconectado con todas as policías de España que teñen o mesmo sistema, conectado ca Deputación Provincial da Coruña para a xestión das sancións, polo tanto, unha ferramenta entendemos que é importante. E no seu momento, xa para rematar, tamén dicir que o Concello de Betanzos solicitou no seu momento tamén colocar 2 cámaras para gravar na vía pública, unha na sede da Policía Local e outra na Rúa da Fonte de Unta, posto que por aquel momento se estaban producindo unha serie de comportamentos incívicos nos colectores e nas xardineiras instaladas na Porta da Vila, e a Delegación do Goberno autorizou a colocación na sede da Policía Local, pero non na da Rúa da Fonte de Unta, porque non entendían que os actos incívicos que se estaban producindo ali pois eran suficientemente justificados para a instalación deste tipo de dispositivos, e tamén o entendo en certa medida. Polo tanto, non temos ningún inconveniente en facer ningún tipo de estudio. Asegurosles que ese permiso a Comisión de Garantías non tardou 4 anos, o fixemos en 15 días, polo tanto, unha vez que teñamos ese estudio preliminar, pois falaremos e trataremos, de acordo cos criterios da Policía Local, pois aplicalo de ser o caso, pero evidentemente sempre con todas as garantías legais e da liberdade, non? Que tamén debemos de ter toda a cidadanía, como ben decía o voceiro do Grupo Nacionalista. Nada máis, sí. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Grazas, señora alcaldesa. Ben, contestándolle ao voceiro do BNG en primeiro lugar, de alarma social, nada. Nos estamos na rúa e pois é moi frecuente que os veciños se acerquen a nós e nos trasladen situacións nas que de verdade pois suceden actos nos que estamos aquí comentando. Evidentemente, as estadísticas están ben, sí, pero que unha estadística sexa favorable non quere dicir que non teñamos que traballar para que non exista ningunha situación deste tipo na nosa cidade. Hoxe mesmo, o meu compañeiro comentabanlle unha situación que tivo lugar a semana pasada no campo de fútbol, no Estadio García Irmáns, no que entraron a roubar os balóns e tamén diverso material que teñen ali persoas que xogan a petanca. Entón, vamos a ver, estas situacións están ocurrindo, o mesmo voceiro do Grupo de Goberno comentaba certas situacións que se dan, e sí que é verdade que a nós hai veciños que nos trasladan que se senten inseguros en determinados momentos. Non é unha cuestión de crear alarma social, é unha cuestión de trasladar e traer aquí as súas demandas. E entendemos que estamos no mesmo dereito que vostedes de traer o que consideren. Ben, evidentemente, claro que hai que distinguir inseguridade de actos vandálicos, mas queremos que esta medida podería servir para paliar as dúas cousas, non? De todos modos, esta proposta é en positivo e queremos que pode ser un paso cara adiante para aumentar a seguridade na nosa cidade, tamén para evitar ter que facer gastos reiterados, por exemplo, non sei, temos comentado moitas veces co señor Hermida dos parques infantís, non? Que é moi frecuente, moi habitual que haxa daños nos parques infantís. Igual a instalación dunha cámara o que fai é disuadir, como corría nos baños do pasatempo, a esas persoas que teñan previsto, que non teñen por que ser, pode ser calquera, non? Calquera veciño de Betanzos ou calquera veciño que ande por aquí que nos visite en calquera día. Pois que antes de realizar ese acto incívico, ese destrozo, evitamos que suceda e, ademais, evitamos o gasto que
vai a ocasionar, e ademais pode ser un instrumento para axudar a policía local. Nos recoñecemos, lóxicamente, ese traballo da policía local e o que queremos é dotalos de cantos máis medios poidamos, non, para realizar o seu traballo. Bueno, o que decía o voceiro do Partido Popular de que se a moción tiña que poñer concelleiros non adscritos ou o concelleiro que presenta, bueno, estes dous concelleiros non adscritos que no pleno seguinte podemos ser 3 ou 5. Neste caso estamos de acordo e traemos a moción conxuntamente, se non se atén a legalidade, cambiaremos a forma de proceder, non hai problema, de todos os modos non vamos a superar ese límite que establecimos no último pleno. Nada máis, é a miña última intervención neste salón de plenos neste ano e, polo tanto, desexarles a todos un bo Nadal. Moitas gracias. Moitas grazas, voceiro nacionalista. Grazas, señora alcaldesa. Ben, ou eu non me expliquei ben, ou o señor concelleiro non adscrito non me entendeu ben. Calquera das dúas cousas pode ser. Eu o que lle dicía era que son casos puntuais. Non lle estou dicindo que non sucedan. Digo que suceden puntualmente, que non é unha cousa habitual. Eu tamén ando pola rúa e falo con un montón de veciños e con un montón de xente e podemos trasladar un día unha persoa puntualmente, pero non é algo do día a día, entendo eu. Ademais, no caso concreto da videovigilancia, vémoslle varios problemas. O primeiro, que iso choca cos dereitos das persoas, da veciñanza, á súa privacidade e, polo tanto, cas liberdades individuais. Eu non quero que a vila na que vivo se convirta, entre comillas, no gran hermano. O segundo é que, ademais, pensamos que, como é imposible vixiar todos os parques, todos os portais, todos os parques infantís, nos entendemos que poñer unhas cámaras, como explicaba o voceiro do goberno, para controlar o tráfico e de paso disuadir, vale. Ahora, poñer cámaras, aquí hai un problema, largamos unha cámara. Non, eu eso non o vexo tampouco. E despois, desde logo, pensamos que todo isto fundamentalmente pasa pola educación, a prevención e a solución á problemática social que provoca estes problemas. Non, dende logo, pola videovigilancia, porque pensamos que iso non o vai solucionar. Polo tanto, como non pode ser de outra maneira, o noso voto vai ser en contra. Moitas grazas e felices festas a todos. Moitas grazas, voceiro popular. Ben, eu, cando escoito o que di, me parece algo, non sei, un gran hermano. Pero vostede que pensa, que está a policía mirando a cámara a ver que está facendo cada persoa? Esas cámaras, a esas grabacións só se pode acceder xa, pero é que hai que entender o concepto. Non é poñer a cámara para vixiar a xente, é poñer a cámara para que cando pase algo, a policía local ou as forzas de seguridade poidan ver que pasou nese momento. Non é que estén vixiando a xente o que fai. Que hai que entender como funcionan os sistemas de videovigilancia. Para eso está a Comisión de Garantías de Videovigilancia e a Axencia de Protección de Datos. Para o que estamos a falar, penso que a exposición que fixo o voceiro do PSOE aclara bastante que sí, estamos por debaixo da media, pero hai que estar moitísimo máis por debaixo. E que, efectivamente, as cámaras funcionan. É dicir, é algo que está funcionando. E que está funcionando non só aquí en Betanzos neses casos concretos, sino que está funcionando en toda España, en todo o mundo. É dicir, é algo fundamental. Non é un gran hermano que estén vixiando a xente. Esas grabacións só acceden aos corpos de seguridade e posiblemente cunha orden judicial. Entonces, bueno, decir eso, pues me parece, non sei, é un pouco, vamos, unha demagoxia. Pero bueno, en fin, nos reiteramos o noso voto favorable e máis nada. Grazas.
Moitas grazas, voceiro socialista. Si nada, cuatro cuestións. A primeira, felices festas a todos e a todas, tamén me sumo ao carro. As outras tres, xa entrando ao que se está a debater, non, nesta moción. E estamos falando de equipos de grabacións visuais, pois hai aquí un equipo de grabación auditiva que se pode comprobar que o que dixen foi que estábamos por debaixo das estadísticas, pero que isto non era óbice para que non seguíramos traballando. Por lo tanto, non ocultei nada, todo o contrario, non? E isto nos debe de sentir orgullosos da nosa policía, e creo que todos os grupos o estamos, pero que nunca é pouco traballo, sempre cando vaya encamiñado, pois en defender a seguridade dos nosos veciños e das nosas veciñas. Por lo tanto, seguimos traballando dende a Policía Local e en coordinación ca Garda Civil en tratar de que Betanzos sea unha cidade cada vez máis segura, que esteamos por debaixo desas medias de delitos, tanto na provincia como no resto da comunidade autónoma. Estamos a segunda cuestión, estamos a falar da realización, da elaboración dun estudo, non temos nada en contra do mesmo, sempre cando se cumpran esas dúas premisas e que anunciaba na primeira intervención, que conxugar por unha banda o control desas zonas máis sensibles, pero por outra banda as liberdades individuais e colectivas dos nosos veciños e das nosas veciñas. Por lo tanto, veremos que se desprende dese estudio, veremos que nos din os xuristas e o delegado de protección de datos tamén do Concello, que é a mesma persoa que ostenta a asesoría xurídica municipal, o funcionario que se encarga destas cuestións, e, por lo tanto, que nos guíe e que nos aclare como debemos de actuar. E xa a terceira cuestión era reforzar máis, non, esta distinción de actos incívicos fronte á inseguridade. Efectivamente, no campo do Carregal entraron a facer dano a semana pasada e no García Irmáns esta semana. Roubaron os valós, o sea, inseguridade, eu non a tildaría de inseguridade. Fixeron máis dano na cerradura e nos valós que se levaron, que tamén lle fan un quebranto económico ao club, porque cada balón deses ten unha cuantía, bueno, que non son baratos, pero si é certo que fan máis dano, menos dano económico que as molestias que causan, evidentemente, os afectados e as afectadas, que foi o clube e un dos seus directivos, posto que tamén lle levaron un equipo informático, creo que foi, pois presentaron a denuncia correspondente ante a Garda Civil e esperemos que as investigacións consigan os seus froitos. Nada máis, moitas grazas polas intervencións e o sentido da moción, non, que non é outro que mellorar a vía diaria da nosa veciñanza, e elaboraremos ese estudo respetando as liberdades. Sí, eu creo que manifestamos que se vai a aprobar, vai. Pois debatido o asunto, señor secretario, que se someta a votación esta moción. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Pois queda aprobado co voto favorable dos concelleiros non adscritos, do Grupo Socialista e do Partido Popular, e o voto en contra do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte. O punto seguinte é o punto 8º, moción do PP sobre o taxazo municipal pola xestión de residuos. Voceiro Popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben. O Goberno de España está a asfixiar os concellos con continuas medidas que gravan a xeración e xestión de residuos ao beiro da Lei 7/22 de 8 de abril, de residuos e solos contaminados para unha economía circular. A subida do recibo da recodilla de residuos é o resultado da toma de decisións unilaterais do Goberno central que supuxeron un sobrecusto no último ano e medio. Estas medidas, ademais, non se sustentan, como di o Goberno central, no cumprimento da Directiva Europea 18/851 de residuos, pois esta non obriga a establecer taxas ni impostos de lixo específicos. De feito, hai 18 Estados membros da Unión Europea que non están a aplicar os impostos ao vertido e valorización, ben porque entenden que non responden aos obxectivos previstos, ben porque solicitaron moratorias. Así, o afán impositivo recaudador do Goberno central está a poñer en serio risco as contas dos concellos, dos cidadáns e dos propios xestores de residuos. A isto
Engadirase a partir do 10 de abril do 25 unha nova taxa diferenciada, específica e non deficitaria que os concellos se verán obrigados a establecer para gravar os servicios de xestión de residuos baseándose no volumen de xeración de lixo. Mentres, o Executivo Central non propón ninguna alternativa para aliviar os custos aos concellos que supoñen os novos impostos. A Xunta xa adoptou medidas para suavizar o seu impacto. Por todo exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular do Concello de Betanzos presenta os seguintes acordos. Solicitarlle ao Goberno de España 1. Respetar a autonomía municipal, recoñecer a liberdade dos concellos para establecer os seus propios tributos, permitindo que as entidades locais podan aliviar a carga fiscal dos seus cidadáns. Que dé a marcha atrás e suprima todos os impostos que gravan a actividade do tratamento de residuos. Realizar un estudio de impacto pormenorizado que permita definir o custo por servicio. Contribuir a sufragar as campañas de comunicación dos concellos dirixidas a incentivar a concienciación cidadá de compromisos con separación de residuos e a reciclase para a consecución de obxectivos comunitarios en materia de residuos. Que a alcaldesa ou persona que delegue leve a fin estes acordos. Mais nada máis. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Por encima de gobiernos y consorcios está el ciudadano de cada concello, que al final es al que le repercute. Los vecinos de Betanzos no entienden que les haya subido un 30% la recogida de residuos, cuando otros concellos, como por ejemplo La Coruña, está pagando la mitad de la tasa. Habrá que darles, creo, una explicación. Los miembros de esta corporación sí lo sabemos, y no es fácil la tarea. Por lo cual, nuestro voto será favorable. Nada más. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Grazas, boa noite a todas. O Estado, por transposición dunha resolución da Unión Europea, é o que penaliza e obriga a penalizar esa xestión do lixo polo modelo de incineración de Sogama. Non entendemos moi ben este tipo de moción no noso concello, porque o noso concello nin siquiera ten o tipo de incineración, ou sea, o tratamento do lixo de Sogama. Esta suba ven de negarse a adaptar ese modelo de tratamento do lixo no que consiste na incineración do 80% dos residuos que Sogama recolecta. A parte deso, Sogama ten centralizado todo o tratamento dos seus residuos na planta de Cerceda, co que eso supón que se recolle os residuos en Ourense hai que trasladalos ata Cerceda para facer o tratamento, co que todavía é un sistema máis insostible. Insistimos, esta suba do recibo da que falan é polo tratamento dos residuos de Sogama. Nós tratamos os nosos residuos a través de Nostián. Entón, non entendemos ese tipo de moción no noso concello que solamente sirve para confundir a veciñanza, para volver a meter ou malmeter máis non sei, máis confusión nos veciños, e que non entendo moi ben. No noso concello, a suba do recibo subeuse e explicouse, creo recordar que en anteriores plenos, que era porque o recibo estaba sin revisar dende o 2018 ou 2019, que non ten nada que ver con esta transposición da Unión Europea desta multa que fai o goberno español. Entonces, insistimos, non entendemos moi ben este tipo de mocións para o noso concello porque ni siquiera nos afecta. Nada máis. Grazas. Moitas grazas. Delegado de Medio Ambiente ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. O Goberno da Xunta de Galicia está a asfixiar a todos e cada un dos concellos de Galicia coa súa continua e diaria falta de xestión que obriga a todos os concellos da nosa comunidade autónoma a asumir competencias totalmente impropias a pesar do que diga a legislación. Así podería comezar a exposición de motivos do Partido Popular de Betanzos, pero non, unha vez máis, o Partido Popular de Betanzos volve a ser fiel e leal ás súas formas, a descorrer bulos, confundir, enganar e, como non, facer o teatrillo ao cal nos teñen afeito de dar patada cara arriba e non asumir as súas responsabilidades cando lle corresponde. Un Partido Popular que, como vemos, non cree nas autonomías e que non cree porque cando veñen os problemas a Xunta de Galicia e a artillería de lodo do Partido Popular, alá por onde pasan, escorren responsabilidades e afirman como a cordeiros que todos os males que ten Galicia
son culpa do Goberno de España e, no seu defecto, dos gobernos locais. E con esta moción non nos volven a defraudar. Hoxe volvenos a presentar unha moción plagada de mentiras e de medias verdades debido a que parte coa premisa falsa de que unha lei que ven do Estado, cando vostedes ben saben que non. E que máis, igual deberían de ser vostedes quen deberían de dar explicacións do porqué e da orixe desta situación por motivos moi claros. Un motivo é, como ben saben, que o que se aplica para o próximo ano é unha transposición, como mencionaba a voceira nacionalista, dunha directiva europea aprobada no ano 2018. E vaya, quen gobernaba neste país no ano 2018? O Partido Popular. Que grupo español con representación no Parlamento Europeo non presentou ningunha alegación a esta directiva? Vaya, o Partido Popular. Pois, señores do PP de Betanzos, vostedes ben saben que esta lei que se aplica é como consecuencia dunha directiva europea e non por unha aplicación dunha lei do Estado. Pero ben, xa postos a mentir, na súa moción afirman que hai 18 Estados membros da UE que non están a aplicar os impostos á vertedura e á valorización. E iso é unha verdade a medias, porque a realidade é que na actualidade hai 8 estados que incumpren o obxectivo de residuos urbanos imposto pola Unión Europea, entre eles España, tal e como menciona o informe da Comisión Europea o Comité Económico e Social Europea, no que fai referencia a esta situación. Con todo, este informe tamén menciona que sí que hai moitos outros países da Unión Europea que sí que cumpren, como son Bélxica, Chequia, Austria, Italia, Alemanha, Eslovenia, etc. Así que, por tanto, non é certo que non haxa países que non cumpren con esta norma, senón que xa existen países en toda Europa que levan anos cumprindo con políticas moi claras orientadas a unha xestión de residuos verdes e eficientes co medio ambiente. Pero para situarnos e poñernos un pouco en contexto, vou dar uns datos. Cada galego xera aproximadamente 37 kilos ao mes de residuos. Un alemán, 10 kilos. Un romanés, 25,8 kilos e un polaco, 30 kilos. Por tanto, é evidente que isto non é unha cuestión do Goberno central, máis ben é unha cuestión de modelo. É unha cuestión de modelo e de evidente falta de xestión por parte da Xunta de Galicia, tanto a do señor Feijóo como a do señor Rueda. Voulles pedir que respeten a todas as intervencións, como se procuro que se respeten as de todos. Pode continuar. Grazas, señora alcaldesa. Que a pesar de coñecer a aplicación desta lei pola transposición desta directiva e coa xa aprobada no ano 2008, dirixiu os seus tiros cara onde estábamos a día de hoxe e que vostedes no Goberno da Xunta de Galicia deixaron unha vez de máis de lado as súas responsabilidades. Non asumiron nin asumen as súas competencias e, por tanto, siguen na mesma liña, cun modelo obsoleto que aposta pola incineración e o enterro de residuos fronte a un modelo eficiente e menos lesivo como é o da reciclaxe. Así que, por tanto, é unha cuestión de prioridades. Pero, claro, o que contamina, paga, e se Rueda contamina, Rueda debería de pagar. Pero non paga a Xunta, non paga a Rueda. Pagan os de sempre, os concellos de Galicia, e, por tanto, pagan os veciños e veciñas de Galicia. E isto de que pagan os concellos e convida a Xunta de Galicia, volvese a servir unha vez no mesmo plato. Mentres vostedes lle baixan os impostos aos ricos, os galegos pagan máis pola taxa da basura. Vostedes, no ano 2014, subiron ao canon de Sogama un 33,5% aos concellos de Galicia. Vostedes, no ano 2023, tentaron retirar a bonificación aprobado no ano 2019 que premiaba aquelas políticas que melloraban a xestión de residuos urbanos, e este ano, e a pesar da forte oposición tanto da Federación Galega de Municipios e Provincias, así como do PSDG no Parlamento de Galicia, vostedes suprimen esta bonificación para o ano 2025. E, por tanto, vai a supoñer unha subida dun 15% no recibo da taxa da basura.
unha penalización para aqueles concellos que cumprían coa premisa de mellorar as súas políticas de xestión de residuos e insistimos coa única prioridade que teñen vostedes alá na Xunta de Galicia, que é a de baixarlle os impostos aos máis ricos. E se a Xunta de Galicia, en vez de deixar de ingresar esos 251 millóns de euros que lle regala aos ricos de Galicia, destinase eses recursos que deixan de perder os galegos e galegas a asumir e a aboar o 100% da subida deste cano, pois non estaríamos a debater sobre este asunto. Pero non, vostedes seguen obcecados nese modelo de xestión contaminante, un modelo penalizado por Europa e que por unha forma de xestión que vostedes puderon cambiar desde hai décadas fan culpable a outros da subida da taxa que tiñan que cambiar vostedes desde hai anos. Pero non, e como dicía ao principio desta intervención, ao Estado e aos concellos e as galegas e as galegas facendo todo o contrario que os obriga a lei. Balóns fora e leña para outros. Pero non, señoras e señores do PP, como non nos sentimos responsables da súa nula e nefasta xestión e ante a infesta de mentiras que soltan nesta moción e, sobre todo, ante a falta, ante inexistente autocrítica e falta de proposta ou dun novo modelo de xestión, a nosa posición, evidentemente, será en contra. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro Popular, ten a palabra. Ben, polo que se ve o Bloque e o PSOE cando se trata de subir impostos, pois se alinean perfectamente. Verá, de xestión non me pode falar ninguén de vostedes. Primeiro, eso xa o deixo moi claro. E logo, que afecte ou non afecte a Betanzos de forma directa ou indirecta, non sei como afectaba o Galtren e esas fantasías que teñen vostedes, señores do Bloque, pero, verá, as subidas de impostos nos acaban afectando a todos ao final. Mais nada, grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Cuando nombré que esta corporación sabíamos la tarea difícil que era lo del consultorio, parece que ciertas personas me miraron como que no me entendían. Pues es muy fácil. La señora alcaldesa en la última comisión que tuvimos nos explicó con todo detalle y perfectamente lo difícil que era pelear con las empresas y a tres bandas y lo entiendo perfectamente. Por eso pido simplemente que a los betanceiros les dé una explicación, porque los demás lo sabemos, pero en general nuestros vecinos no. Pido simplemente una explicación, nada más. No es para mirarme como quien reírse de mí. Nada más. Buenas noches. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Grazas. Insistimos no mismo. Este tipo de mocións o único que consiguen é enredar aos veciños. É dicir, esta suba do canon ben motivada, como ben decía o compañeiro do Partido Socialista, polo modelo de incineración de Sogama, solamente polo modelo de incineración de Sogama. Defendan a súa moción e non boten balos fora e non se queden calados, porque é certo que o que defenden é indefendible. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Voceiro socialista. Grazas, señor alcalde. Mire, señor portavoz do Partido Popular, esta moción reflicte a falta de xestión. Isto é falta de xestión. Falta de xestión da Xunta de Galicia ou facerse o sueco, mellor dito, porque a verdade é que se le va advertindo desta situación desde a primeira directiva que entrou en vigor no ano 2008 e tanto un goberno como a outro do Partido Popular na Xunta de Galicia fixeron caso omiso a estas directivas. O Partido Popular, estando no goberno central, o mesmo, o seu grupo parlamentario no Parlamento Europeo, non fixo ninguna alegación. Por tanto, non serei eu quen lle vai a dar leccións de xestión, pero creo que vostedes, neste caso, tampouco serán os máis adecuados. O que está claro é que o modelo de xestión do Partido Popular de Galicia, que neste caso directamente non reflicte, como xa se mencionou, a Betanzos, pero sí a moitos outros concellos de Galicia, e que ten unha prioridade, que é a de bonificar a aqueles que máis teñen e, evidentemente, penalizar por esa falta de xestión do goberno galego a todos os galegos e galegas a través desta suba da taxa do lixo. Por tanto, a xestión que se tiña que ter feito desde hai anos por parte da Xunta de Galicia non existe. Somos España
un dos países de Europa que sigue contaminando e vemos que a prioridade do Partido Popular e os tiros que vemos con este tipo de mocións é que imos a seguir contaminando alá donde goberne o Partido Popular. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Ben, por aclarar o que comentaba o concelleiro non adscrito moi brevemente, eu nesa comisión expliquei a situación actual no Consorcio das Mariñas. O que sí quero aclarar é que a suba que houbo recentemente na taxa que afecta a Betanzos e a todos os veciños e veciñas do Consorcio ben dada porque no Consorcio sí repercutimos o custe do servizo na taxa, porque había moitos anos que non se actualizaba esa taxa e porque sí é certo que o custe do servizo aumentou porque nos aumentou o custe fundamentalmente o tratamento dos rechazos e do vertedoiro nestes últimos anos. Entón, chegou a un punto en que o Consorcio se viu obligado a actualizar esa taxa. Eso é o que afecta ao Consorcio. Tamén é verdade que o Consorcio non leva os seus residuos a día de hoxe, nin nunca o levou ata o momento a Sogama, que é do que deriva esta moción hoxe presentada polo Partido Popular. O resto, salvo unha excepción na Barbanza, creo que o resto de Galicia, todos os concellos levan os seus residuos a Sogama. Esta subida afecta a todos eses concellos. Todos eses concellos ven como van ter que pagar moito máis a Sogama. En teoría, ou segundo o Partido Popular, por este imposto que impón o Estado, pero a realidade, como ben se explicou nesta sala, é outra. É que é unha directriz que ven dende Europa polo incumplimento de España e polo incumplimento de Galicia en materia medioambiental. Pero son cousas diferentes, vale? Ben, señor secretario, debatida a moción que se someta a votación. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Ben, pois esta moción queda rexeitada co voto en contra do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego e o voto a favor do Partido Popular e dos concelleiros non adscritos. Punto seguinte. O punto seguinte é o noveno, rogos e preguntas. É verdad. Primeiro damos lectura ás respostas ás preguntas do pleno pasado. Voceiro socialista ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, respecto á falta de limpeza en varias rúas, a limpeza nas rúas que citan na súa pregunta realízase de maneira ordinaria e recorrente todos os días, facendo especial fincapé durante os fins da semana, cando máis tránsito de transeúntes prodúcese na zona. Bueno, perdón, estas son as respostas ás preguntas realizadas por un dos concelleiros non escritos no anterior pleno. Ben, respecto a actos incívicos, dende a Policía Local, e na medida da disponibilidade de efectivos, estánse realizando un esforzo no control destes comportamentos incívicos. Sobre as obras no Camiño da Veiga, estas obras son e foron vixiadas permanentemente pola técnica municipal que asuma a dirección facultativa da obra, seguindo en todo momento as instruccións técnicas e exixidas tal e como se recolle no proxecto de execución. Pasamos a dar lectura ás preguntas realizadas polo Grupo Nacionalista sobre posibles verteduras contaminantes nas hortas da Cañota. Unha vez realizada a limpeza que mencionan seguindo os criterios exixidos pola lei, descubriuse a devandita vertedura, da cal foi notificada a Augas de Galicia para a súa valoración e procura e posta en marcha de solucións ante esta problemática. Respecto ás convocatorias de subvencións en concorrencia competitiva, en datas pasadas publicáronse as convocatorias de axudas dirixidas a entidades culturais e a entidades sociais que se suman á xa pechada convocatoria de entidades deportivas. Sobre as obras da Igrexa de Santa María, as obras levadas a cabo pola Xunta de Galicia e financiadas con fondos europeos achegados polo Goberno do Estado consisten na sustitución das cubertas da Igrexa de Santa María do Azougue, a sacristía e o acceso ao campanario. A cata que se refiren realizouse para tratar de corrixir a entrada de humidades á edificación.
Respecto á rúa Úrsula Menéndez de Techeda, unha vez visitada a dita rúa, non se atoparon roturas en ningunha das dúas virarrúas existentes. En canto ao aparcadoiro que mencionan, este é rebacheado e reparado de maneira recorrente. Sobre os locais sociais de Castro e de Xanrozo, dicir no tocante ao local de Castro que en próximas semanas realizaránse traballos de limpeza así como do pintado do seu interior. En canto ao local social de Xanrozo, este sufriu un roubo nas últimas semanas onde se produciron desfeitos que serán corrixidos en próximas datas. Respecto ao pintado dos cruzamentos da Nacional Sexta á altura de Vista Alegre na Pontevella, os tramos aos que se refiren non foron cedidos ao Concello, polo que seguen a ser competencia do Ministerio de Transportes. Ademais, en próximas semanas iniciaránse traballos de pintado e mellora de iluminación en diferentes pasos de peós da nosa localidade, entre os que tamén se atopan os que vostedes mencionan na súa pregunta. E sobre os consellos municipais de participación cidadá, o Concello de Cultura convocarase nos primeiros días do mes de decembro, ao igual que o Consorcio de Xaneiro estaba outra vez co mes de decembro, como a nosa compañeira contaxoume. Ben, e o Consello de Deportes tamén se levará a cabo e convocarase para o mes de xaneiro do ano 2025, no que, entre outras cuestións, realizarase unha valoración das subvencións ás entidades deportivas do ano 2024. E respostas ás preguntas efectuadas polo Grupo do Partido Popular respecto ao horario do servicio do taxi, calquera veciño ou veciña pode solicitar o servicio a través dos teléfonos das distintas asociacións profesionais de taxistas existentes no Concello durante as 24 horas do día. Respecto á problemática de convivencia na Rúa Nova, o Goberno local actúa nese caso en base ás súas competencias, non podendo levar a cabo accións que son propias e de competencia xudicial. Sobre a situación de varios camiños municipais, no camiño de Sanxiao estánse a acabar os traballos relativos á fisura que apareceu o pasado verán. No seu transcurso estánse estudando medidas de consolidación do mesmo debido a desprendementos sucedidos recentemente. En canto aos camiños da Marrón e do Regueiro, os traballos de limpeza e mantemento realízanse de maneira ordinaria. Respecto ao estado do camiño do Coto, a reparación deste camiño está encargada dende fai uns meses e nestes momentos xa se está traballando no mesmo. Sobre o homenaxe ao Dr. Gundín, o Concello colocou unha placa conmemorativa en datas anteriores á realización desta pregunta. Respecto ao estado do Plan Xeral de Ordenación Municipal, o proxecto do Plan Xeral de Ordenación Municipal superou o trámite medioambiental cunha serie de condicionantes e a previsión é que en próximas datas se someta a aprobación provisional por parte do Pleno da Corporación Municipal. Sobre as virarrúas da Volta do Codo, dita virarrúa é de titularidade do Ministerio de Transporte. Con todo, somos conscientes desta situación e insistiremos ao seu titular do cumprimento das súas obrigas. E respecto a un panel informativo da Rúa Valdoncel, o devandito panel será retirado en próximas datas. Moitas grazas, pois damos paso a rogos e preguntas deste pleno. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Esta noche traemos solamente un nuevo, que es que el próximo año 2025 esta corporación celebre los plenos con menos tensión y bastante más unión para solucionar los problemas de nuestra ciudad y de nuestros vecinos. Buenas noches a todos y feliz Navidad. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Como toda a sociedade coñece, o planeta está a pasar por unha situación que bordea a emerxencia climática e que obriga a reformular as normativas que teñen que ver coas emisións de gases á atmósfera, entre outras moitas cuestións. Neste sentido, existe un debate en Europa para fixar os novos obxectivos climáticos cara ao 2040, en concreto a redución dun 90% das emisións de gases de efecto invernadoiro con respecto aos valores de 1990, o ano de referencia a nivel comunitario en materia climática. En vista a estes novos obxectivos na reducción das emisións de gases, compre volver a efectuar as medicións necesarias naquelas empresas que son grandes emisoras deste tipo de gases. No noso Concello son empresas altamente emisoras de gases de efecto invernadoiro, Betanzos HB, entre outras. Esta empresa xa foi obxecto de medicións no pasado, mais sería necesaria a solicitude de outras novas medidas para sermos coñecedoras da adecuación das emisións ás novas normativas. Pode o Concello de Betanzos solicitar á Xunta de Galiza a realización das novas medicións? 2. Dende o BNG de Betanzos vimos solicitando en materia reiterada ao longo dos últimos anos a instalación da iluminación e a mellora
da iluminación existente ou inexistente no polígono de Piadela. Este tema xa foi traído a plenos en numerosas ocasións e por diversas circunstancias nunca se produciron esas melloras na iluminación da zona. Pode dunha vez por todas o Concello de Betanzos proceder a mellorar a iluminación e instalar novas luminarias na zona sur do polígono de Piadela? 3. A veciñanza da zona dos Remedios solicítanos melloras no mantemento do pavimento da Costa dos Remedios e nos accesos á igrexa, xa que presentan verdín e brión, o que fai que o pavimento este moi esvaradío e as veciñas e veciños sufran caídas. Xa tiveron lugar 3 caídas das veciñas nesta área. Pode o equipo de goberno dar orden para que se mellore a limpeza e os mantementos da zona dos Remedios e para que se apliquen os produtos antideslizantes que sexan necesarios para evitar as caídas? 4. Como xa indicamos tamén en 2 plenos anteriores, o camiño de San Xiao sigue a dar problemas aos veciños e veciñas que o utilizan. Nestas últimas semanas producíronse novas ribadas que poñen en perigo a estabilidade do camiño e que fan necesario un proxecto de urxencia para a súa reparación. Por outro lado, a veciñanza quéixase de que, logo da reparación do camiño e da canalización da cuneta, dificultouse o correcto acceso ás propiedades privadas, que quedou inutilizado nalgúns casos. Pode o equipo de goberno solucionar con celeridade os problemas que lle afectan ao camiño de San Xiao? 5. As persoas usuarias do transporte público volven a trasladarnos o seu anoxo por o estado das marquesiñas dos autobuses, especialmente na zona da Avenida da Coruña a carón dos centros de ensino. Nestas marquesiñas, como noutras repartidas ao longo das parroquias, teñen os cristais reventados e necesitan unha limpeza a fondo, así como unha corta da maleza que as cerca. Pode o equipo de goberno proceder á limpeza das marquesiñas do autobús e acometer as reparacións que sexan necesarias? 6. Logo de rematar as festas de agosto, desde o BNG de Betanzos solicitamos coñecer os custos totais das celebracións do verán en Betanzos. Nese momento, díxosenos que se produciría unha xuntanza da Comisión de Festexos para aclarar as contas das festas de agosto. Esta xuntanza aínda non tivo lugar e preguntámonos os motivos da tardanza na súa convocatoria. Da mesma maneira, a Comisión de Nomenclator non foi convocada para decidir os últimos premios que adxudicou o Concello de Betanzos, que foron decididos de maneira unilateral desde o equipo de goberno. Pode o goberno local explicar os motivos por que non se convocaron estas dúas comisións e proceder á súa convocatoria? 7. A xestión do complexo San Roque é un dos problemas enquistados na política municipal betanceira. O tema, que está xudicializado, leva ocupando sesións plenarias e páxinas nos xornais ao longo dos últimos anos. As últimas noticias indicaban que o xuicio sobre o tema se ia celebrar no mes de outubro, mais non tivemos novas sobre o desenvolvemento do xuicio nin sobre o resultado. Pode o goberno local informar aos grupos da corporación e a totalidade da veciñanza do estado da cuestión do complexo San Roque? 8. Na mesma liña, hai uns meses debatemos nunha sesión plenaria a instancias do BNG a situación do CIEC, logo da morte do seu fundador e presidente da fundación. Pode o goberno local informar o conxunto da veciñanza das novidades das cuestións no referente á taxación da obra e os avances da xestión do mantemento do CIEC? Nada máis, para terminar, pois nada, simplemente boas festas a todos os veciños e veciñas e, como non, a Corporación Municipal de parte do BNG. Grazas. Moitas grazas. Voceira popular. Grazas, señora alcaldesa, moi boa noite a todas e a todos. Rogos e preguntas de decembro. Número 1. Son moitos os veciños e veciñas que insisten na necesidade de repintar gran parte dos pasos de peóns en toda a zona urbana. Teñen previsto facelo nun espazo breve de tempo. 2. Na saída do aparcadoiro do supermercado Gadis había unha zona pintada de amarelo para non obstaculizar o tránsito de dito aparcadoiro cando o semáforo está pechado. Co paso do tempo, a pintura foi desaparecendo e moitos condutores non respetan ese espazo, provocando o entorpecemento do tránsito de peóns pola beira rúa. Sabedores de que van reformar a avenida enteira, poderíase repintar
esa zona provisionalmente en previsión de que a obra non sexa a curto prazo. 3. Veciños e veciñas da zona da Feira do Gando queixanse dun cheiro penetrante e desagradable que trae o fume da chimenea dun dos pabillóns a partir das 8 da mañán. Poderían informarnos a que se debe ese cheiro e se pode ser evitable? 4. Relacionado coa actual modificación do mobiliario urbán, unha gran parte da veciñanza, na que nos incluímos os concelleiros e concelleiras deste grupo, pedimos a reposición dos bancos de cantería das árbores que rodean a Diana Cazadora no seu emprazamento orixinal. De igual forma, queremos poñer de manifesto o rechazo da veciñanza aos bancos e a nova señalética instalada nas rúas do casco histórico. Teñen pensado rectificalo? 5. Relacionado cos actuais cambios no casco histórico, numerosos veciños da zona e do pobo en xeral estános a requerir información máis detallada sobre a rampa de acceso ao futuro parque da zona da Rúa Cabildos. Rogamos que esa información se faga pública canto antes. 6. Veciños e veciñas da avenida Jesús García Naveira piden, por razóns de salubridade, que se retiren os recolectores de lixo soterrados que se atopan en desuso á altura dos números 6 e 8 de dita rúa. 7. Unha vez máis, queremos insistir na búsqueda dunha solución axeitada e definitiva aos derrumbes do Camiño de Sanxiao antes de ter que lamentar danos persoais. E 8 e último, en diversas ocasións vimos na prensa e en redes sociais campañas de recollida de tapóns con fins solidarios. A xente non sabe onde poden depositalos e gustaríanos pedir ao Concello a instalación dun recolector especial para isto nunha zoa céntrica e accesible para que máis xente poida colaborar nesta acción solidaria. E xa para rematar, pois, desexarlle a todos os membros da corporación felices festas e, por suposto, a todos os veciños e veciñas que nos están a seguir. Máis nada, moitas gracias. Moitas grazas. Pois antes de levantar a sesión, evidentemente súmame a esas felicitacións e en nome de todo o grupo de goberno, pois quero felicitar estas festas a toda a corporación, a todos os veciños e veciñas de Betanzos e desexar para todos e todas que o vindeiro 2025 veña cheo de saúde, de paz e sobre todo que sexa moi positivo para Betanzos e para todos e todas os que aquí estamos. Nada máis, sin máis temas que tratar, levantamos a sesión. Boa noite.